Bueno, hola, boas tardes. Xosé Luís Barreiro é catedrático emérito de Filosofía da Universidade de Santiago. Foi decano da Facultade de Filosofía e Ciencias da Educación e director do Departamento de Filosofía e Antropoloxía Social. É autor de numerosos traballos de investigación sobre Galicia, pensadores e temas galegos e sobre a ilustración e modernidade. Ven de publicar recentemente unha serie de traballos sobre identidade e fronteiras, dos quais este é o seu último exemplar. Na actualidade está en preparación un libro sobre Schelling, Apoteose e Apostasía da Razón. Pero si para nós era importante a presencia do mestre Barreiro hoxe aquí é porque o consideramos un home de exemplo, un pai biográfico. E eu polas seguintes razóns. Primeiro, polo seu compromiso ca divulgación e a dignificación da filosofía en xeral e do pensamento galego en particular, que se dá fundamentalmente a través de tres ámbitos. Do seu labor docente de anos na Facultade de Filosofía de Santiago, das súas múltiples publicacións de entre as que nos gustaría salientar a coordinación do libro colectivo O pensamento galego na historia e do seu activismo cultural, en especial a súa pertenza á aula Castelao, a que queremos pensar, mestre, se non lo permite, que sigue pertencendo. Segundo, porque ese mesmo compromiso fixo que moitos de nós tomáramos conciencia de dous feitos que, ao noso parecer, vertebran a temática desta semana, a saber que para ser cidadáns do mundo é preciso ter unha voz propia que sexa capaz de defender e dignificar a súa alteridade, pero que ao tempo tamén sexa capaz de dialogar, compartir e enriquecerse nun plano de igualdade coas outras voces. E terceiro, que no mestre Barreiro todas estas facetas xeraron un home bo, no máis amplo sentido da palabra bo, pois a súa é unha bondade consciente e políticamente comprometida, que nos ensina que a única maneira de xenerar unha sociedade máis xusta é ser capaz de darnos e comprometernos cos demais. Por todo isto, para nos é unha honra contar coa súa presenza hoxe aquí. Ten a palabra o mestre Xosé Luís Barreiro. Boa tarde a todas e a todos. Grazas pola presentación. Eu penso que habitualmente adoitan ser un pouco exageradas, non? E a min parece, recordo nestes casos, o que contaba Kierkegaard dun libreiro de Copenhague na metade do século XIX, que dicía que falaba tanto que perdía o fío do discurso e tiña que preguntar á muller: Rebeca, son eu mesmo que estou a falar? Entón, volvió outra vez. Eu tampouco sei moi ben se realmente a presentación se refiere á miña persona. Pero, ben, démola por ben feita. Agradezo a aula Castelao terme convidada outra vez a participar aquí e, ademais, parabéns á aula pola trayectoria que leva 36 anos consecutivos organizando semanas sin fallar ningún ano, o cual parece, en tempos tan convulsos como os que estamos a viver, parece realmente un milagre. E, por tanto, parabéns e votos para que a aula poida seguir funcionando. O que eu quero dicir, está colocado aí un guieiro que vou a comentar simplemente, non? E cando me pase o tempo, que me avisen que non pasa nada, que tampouco se perde nada con que eu recorte o meu discurso. O Lusco Fusco e as súas aplicacións. Primeiro, o Lusco Fusco aplicado a mí mesmo. En segundo lugar, o Lusco Fusco aplicado á filosofía académica. En terceiro lugar, o Lusco Fusco tamén da filosofía, pero derivado do malfadado chamado proceso de Boloña, é dicir, o ingreso das universidades no espacio europeo de educación superior. E, en cuarto lugar, o Lusco Fusco das identidades e das fronteiras nas relacións de Galiza co norte de Portugal. E aquí, pois, hai unha serie de apartados, empezando polo de identidades e fronteiras. Cito dous casos concretos en Galicia representativos, un da parte da lado, a banda da lado do Miño, que da Cuña Leao,
autor dunha obra moi coñecida, O Enigma Portugués, do lado de aquí, por suposto, Castelao, e a lámina que ilustra do álbum Nor de Castelao esta semana pois, é ben significativa. Non? Se os do lado da lá, da outra banda do Miño, pregunta yo ao rapaz ao vello, son máis estranxeiros que os de Madrid. E abaixo, entre paréntesis, coméntase, non se sabe o que lle respondeu o vello. Daquela, esta frase de Castelao, o non saber este silencio, un silencio se cadra metafísico, foi interpretado de múltiples maneiras. Por exemplo, Antón Vilar Ponte decía, o vello rasca a cabeza e non sabe que contestar ao rapaz. E a banda da lá, doutor Miño, Rodríguez Lapa, di claramente, ou boito me engaño, ou Castelao teria que respostarlle, nao, os da banda da lá non son tan estranxeiros como os de Madrid. Bueno, e tamén, Identidades en fronteiras, volvo a citar a Castelao e a Villar Ponte, a Ramón Villar Ponte, porque pretenden facer nada menos que compatible o nacionalismo co internacionalismo. É un tema que está de máxima actualidade. E, lamentablemente, aquí sí que existen moitas fronteiras. E, en último lugar, pois, referirme a algunhas relacións concretas, a algunhas accións, propostas concretas dunha e doutra banda do Miño, que son máis ben teóricas que prácticas, porque, en definitiva, aínda non están resoltos os problemas de colaboración entre Galiza e o norte de Portugal, ou Portugal enteiro, e para poder decir que están achantadas as fronteiras. E, por tanto, comezo xa co que, en calquer caso, facer un comentario do que estaba indicando agora mesmo. No mes de... Comezo, por tanto. No mes de maio de 2014, cando eu remataba a miña relación formal coa universidade, o responsable da celebración da primeira Olimpiada de Filosofía, a primeira, nunca houbera ninguna, había de matemáticas, de química, de físicas, ocorreuselles facer unha Olimpiada tamén de Filosofía. E convidaron a decirlle algo aos alumnos, eu xa me marchaba, e aceptei o convite. E na vez que aceptalo, veuseme a cabeza, a memoria, o título dunha gardería, dunha Kindergarten, que está situada a casa, na casa que foi escola no seu tempo, onde eu paso o verán no concello de Teo, en Oza, que levaba justamente como título da gardería Lusco Fusco. Non me leiva de dúas palabras, luscus significa chosco, virollo, que tira a noite, e luscus que é algo realmente escuro. En conxunto, estas dúas palabras indican ou fan referencia ou fan alusión a unha luz espertina, morticiña, que pouco a pouco vai perdendo intensidade na medida en que se acerca a noite. Por tanto, é o anoitecer, é a tardiña, entre a noite e o día. Bueno, pois esta metáfora a mí serviume para facer 4 tipos de aplicacións. Unha, a mí mesmo, e non é unha cuestión tipo personal, senón é un punto de partida para situarme eu mesmo neste contexto. Na súa acepción orixinaria, a mí mesmo, non como persoa, aínda que, obviamente, eu estou entrando xa no atardecer do proceso vital, senón en canto profesor de filosofía ao longo de moitos anos. 43 anos de servicios na universidade son moitos anos e máis coinciden exactamente coa creación e posta en marcha da Facultade de Filosofía e Ciencia de Educación. Pero antes da Facultade de Filosofía, agora ubicada na Plaza de Mazarelos, nun edificio histórico que foro dos xesuítas, expropiado nos templos de Carlos III, antes deso, a Facultade de Filosofía pois andivo peregrinando ata seis momentos de peregrinación ata que chegou aí a ese asentamento, penso que sexa definitivo. O que pasa é que eso non é suficiente. Ter unha mansión adecuada, un edificio noble de pedra, non é suficiente para que se quede asentada tamén a filosofía. Neste longo proceso da Facultade de Filosofía e Educación quedan registradas para a historia unha serie de profesores que se poden clasificar temporalmente en tres xeracións.
A dos fundadores, non máis de media dúcia, os que estábamos daquela formábamos, custíamos o Departamento de Filosofía ubicado na Facultade de Xeografía e Historia, situado actualmente ao lado mesmo da Facultade de Filosofía. A este grupo se uniron un pouco despois máis profesores porque apareceu a Facultade de Ciencia de Educación con tres especialidades diferenciadas: Filosofía, Psicología e Pedagogía. Esta sería a primeira xeración, da que xa non queda ningún membro en activo. Unha segunda xeración, que sería a xeración adulta, formada a maior parte dentro da propia facultade, pero da que xa algúns tamén se xubilaron acolléndose voluntariamente, acolléndose a xubilación, porque estaban cansos, sobre todo, do chamado proceso de Bolonia, do que falaremos despois. Non? E finalmente, hai unha terceira xeración, a que está agora tratando de situarse profesionalmente, que andan na procura da súa consolidación profesional e académica. Só quero decir que de todo o profesorado que se foi xubilando, somente se pudo cubrir un 10% das plazas. É unha consecuencia dos recortes drásticos tamén no campo da educación, tamén en todos os sitios, en todos os ámbitos, pero no campo da educación. Isto significa, ou significaba, todo o contrario do que prevían coa implantación dos planos de estudo ou da universidade configurada segundo o Espazo Europeo de Educación Superior. A incorporación neste espazo supoñía a triplificación dos recursos, tanto materiais como humanos. E resulta que o que se conseguiu foi unha reducción do 90%. Isto indica claramente un empobrecimento brutal, tanto a nivel de recursos humanos como a nivel de recursos materiais. Ora ben, decía que o feito de que estuvera situada actualmente filosofía nun edificio adecuado e decoroso, moi ben restaurado, pois non significa que a filosofía acadase a súa plenitude, porque as circunstancias por as que está a pasar a filosofía académica non permiten albiscar un futuro moi optimista. Segunda aplicación, o lusco-fusco da filosofía académica. Quero referirme, sobre todo, a filosofía académica, non a filosofía natural inherente que a todo ser humano. Todo ser humano é filósofo natural porque é un ser racional. Non? Na metade do século XIX, un autor napolitano chamado Augusto Vera, intérprete, ainda que o señor sempre en Francia, non? Intérprete do pensamento de Hegel, traductor e introdutor de Hegel por Europa, sobre todo dentro da dimensión da lingua francesa, decía, era un hegeliano convertido, totalmente convencido, convertido ao hegelianismo, levado dun paroxismo tremendo hegeliano, decía que todo home é filósofo por natureza e polo feito de estar dotado de razón non só é filósofo, senón que ten que ser filósofo hegeliano. Isto dicía. Un século despois, a mitad do século XX, un autor ourensán, ben coñecido, Vicente Risco, distinguía atinadamente entre filosofía implícita e filosofía explícita. A implícita é aquela que é inherente naturalmente a todo ser humano polo feito de ser humano. A explícita é a chamada filosofía académica e esta é a que está sumida actualmente, ben estando sumida, non, a crise non é de agora, se ven arrastrando xa anos, nunha profunda crise. Hai un proverbio latino, proverbio, que reza así: primum vivere deinde filosofare. Primeiro vivir e logo filosofar. En o mundo actual, dominado por un neoliberalismo feroz e abafante, prima o imperativo do vivere en exclusiva, deixando poucos espazos para o filosofar académico. Nun mundo onde o mercado é único ou case único criterio de valor, non queda en lugar para as ciencias humanas e especialmente para a filosofía. Contra este imperialismo economicista, milleiros e milleiros de estudiantes de todo o mundo, opostos frontalmente
ao proceso de Bolonia, do que falaremos despois, lle daron un lema ben significativo. Educación é un dereito, non unha mercadoría. Lamentablemente, as súas voces e a de outros milleiros de persoas, cir profesores, administrativos, xentes do común, que pensaban o mesmo, non foron escoitados. Ninguén, absolutamente ninguén, podía interferir nun proceso que viña adiantado desde o poder. E así se constituiu a chamada denominada Universidade dos Mercadores e dos Empregadores. Os bellos valores da Universidade Clásica, como a liberdade, a igualdade, a xustiza, a solidaridade, a ecoloxía e mesmo a defensa da paz, non cotizan no mercado. Ou, de facilo de alguma maneira, cotizan, pero moi mínimamente. Non é o meu propósito neste intre demorarme na análise e no significado que siguen tendo eses valores, pero sí denunciar as tendencias políticas e económicas que os están esmagando. A filosofía académica ven experimentando e está a experimentar a actualidade unha fonda crise. Está a ser desprezada no conxunto dos saberes chamados científicos e na reducción da súa presenza nos planos de estudo do bacharelato e mesmo na súa escasa consideración nos centros universitarios. Semella que o Lusco Fusco, nesta sección tamén orixinaria, pois reflicte unha luz despertiña que se vai extinguindo, que vai perdendo intensidade na medida en que chega a noite da filosofía. Obviamente, contra esta apreción morteciña, é preciso reaccionar, procurando un novo amencer, unha nova aurora para a filosofía nas súas múltiples dimensións e aplicacións, porque estamos absolutamente convencidos, pese a todo, da utilidade e da necesidade da filosofía. A nivel do ensino medio, son ben coñecidas as reivindicacións a prol dunha maior presenza da filosofía no bacharelato nas dúas últimas décadas. No ano 2018, o ano anterior, en Galiza, despois dunha intensa campaña, foron recollidas e presentadas no Parlamento de Galicia 8.300 firmas. Noutras demarcacións autonómicas tamén se deron movidas neste sentido. O resultado final, en principio, foi positivo para a filosofía. Pero digo en principio, porque o Ministerio de Educación aínda non puxo en práctica o acordo que por unanimidade pactou a Comisión de Educación no Congreso con representación de todos os partidos políticos. Isto supón, evidentemente, un xarro de auga fría, un paso atrás na euforia. Educación, dixen os medios de comunicación, acepta a proposta del Congreso e filosofía será obligatoria troncal en todos os cursos de bacharelato. E mesmo se incorporará unha asignatura de filosofía en cuarto de ESO. E aquí xa veñen as discrepancias. Cando se fala de ESO, en relación a esa materia de filosofía. Porque vai ser unha materia de filosofía de carácter ético, por exemplo, de filosofía a filosofía, vai ser unha materia de formación en valores cívicos que recorde un pouco a extinta educación para a cidadanía, vai ser unha materia que diga a Constitución española ou incluso pode ser unha materia que leve como título Formación do Espírito Nacional. Están abertas todas as posibilidades. Aquí está a discrepancia. Lembremos que a historia da filosofía deixara de ser obligatoria no 2013. E, para a implantación da LOCE, aprobada en solitario polo Partido Popular, segundo o deseño do ministro José Ignacio Bert, de infeliz memoria, que logo pola súa labor destructiva da filosofía foi premiado con alto cargo ele e a compañeira na OCDE en París. Non sei se siguen aí, pero aí estaba. Aguantou 3 anos e tuvo que marcharse. Non sei. O que sí sei é que ele cumpriu a consigna. A consigna era hai que desmontar a filosofía e conseguiu.
A medida foi fortemente criticada por colectivos e profesores, alumnos, sindicatos e movimentos sociais. Algunhas comunidades autónomas xogaron un pouco con marxe que lle daba para poder implementar de unha maneira a presenza da filosofía, por exemplo, introducir historia da filosofía nas ramas de bachillerato de humanidades e de ciencias sociais. Pero o entusiasmo volvo, o entusiasmo inicial desacordo da Comisión de Educación do Congreso foise do entusiasmo foise pasando a decepción. Educación, informarse nos medios de comunicación, non sabe se tendrá tiempo para que a medida enmarcada dentro de unha reforma máis amplia entre en vigor el curso que viene. Eu penso que non. Estamos en eleccións, a ver o que pasa. Se antes era o PP o que reducía a presencia da filosofía no bacharelato, agora, de xeito un tanto paradóxico, pois é sorprendente, é o PSOE o que non dá ou non quer dar cumprimento ao acordado por todos os partidos políticos con representación parlamentaria no Congreso. Compre recordar que a maior parte da prensa decente, apostou a prol da filosofía. Na rede española de filosofía, o seu portavoz, Ángel Vallejo, diante destes avatares manifesta que os profesores xa están cansos de tanto paripé. Di textualmente, los gobiernos instrumentalizan siempre nuestras asignaturas porque tienen una carga moral, una sutil carga interpretativa y porque somos un colectivo funcionarial débil. Somos conscientes de que victimizar la filosofía cansa, pero estamos cansados de cansar a la ciudadanía y no queremos insistir. Queremos dar clase en paz, formar al alumnado, prevenirlo, contra sofismas, darle armas racionales para enfrentar la realidad económica, científica, política, ideológica, etcétera, etcétera. Quiero recordar que neste mesmo ano, o debate sobre a 11 seguía, bueno, o mes de xaneiro ahora está un pouco paralizado porque hai outras dimensións máis preocupantes, obviamente, e decíase, medio de comunicación, as 5 autonomías do PP piden a retirada da lei CELA. Non houve proposta ainda, pero bueno, por ese problema coa materia de cuarto curso, aí está a nai do Cordeiro, non? Ahora mesmo, coa adianto das eleccións, xa dicía antes, a aplicación para o próximo curso é moito máis que duvidosa. Carlos Fernández de Lidia, un dos autores máis críticos e máis combativos contra o proceso de Boloña, di claramente o que ven ocurrindo habitualmente en todas as reformas, veñan donde veñan. Di, se trata de unha manía de ser original inventando algo moi ingenioso. Isto é lo que intentou o ministro Wert diseñando asignaturas para a formación do espírito empresarial e a concienciación do empresario. Desde a LOCSE para cá non hemos parado de sufrir toda unha serie de incesantes ocurrencias para arreglar de unha vez o mundo da enseñanza. Cada novo legislador se ha empeñado en inventar a pólvora apoiado por un ejército de pedagogos e tecnócratas da educación. E teño que reconocer que, efectivamente, houve moitos pedagogos, moitos, non todos, evidentemente, que se forraron por mor do proceso de Boloña. Quero recordar que na última década do pasado século, os estudiantes de filosofía da Facultade de Filosofía e Ciencias de Educación, xa por mor de recortes das materias dos planos de estudios, encheron a facultade con moita imaginación, acerto e talento, con cartéis moi significativos que remedaban e interpretaban o famoso principio cartesano, só que na súa vez decían, na vez de logo penso, penso, logo estorbo. Anos máis tarde, coa implantación da LOCSE, no 2013, volveron a manifestarse en contra da mesma mediante unha aposta en escena con reivindicacións figurativas entre as que se alientaba unha moi irónica na que se decía Lauriña non ten educación. Laura.
era a conselleira de Educación, Laura Piñón. Ben, desde 2014, decía, véñese celebrando o día as Olimpiadas de Filosofía. E véñese celebrando tamén o Día Mundial da Filosofía, co lema, a filosofía ten que estar na rúa. E eu penso que todo isto é positivo, as accións. O que pasa é que non son suficientes. Pero tamén hai que reconhecer, estou falando hasta agora dos programas, das institucións, do que nos ven dado a imposto, pero tamén hai que reconhecer, doutra parte, que non toda a culpa a teñen as institucións, as leis, os programas e os planos de estudio. Non, hai que reconhecer que hai profesionais do ensino que non son suficientemente responsables da súa misión, que non son capaces de transmitir aos alumnos e á sociedade a vivencia, a necesidade e a utilidade da filosofía. É dicir, que a filosofía ten sentido e cumpre unha función fundamental dentro do proceso de formación integral da persoa humana. Pero para esa transmisión integral da persoa é necesario que os profesores estén eles mesmos convencidos, é dicir, que estén convencidos da necesidade e da utilidade do ensino da filosofía. Quero recordar ao respecto, cando se elaboraban os planos de estudos, os que se están impartindo, xa, pero de acordo coas directivas de Boloña, a unha intervención moi crítica no departamento, un colega me dixo, e a ti preocúpache, non xa nos imos. E xa, oi, a min preocúpame, non como persona, preocúpame por dúas cousas. Primeiro, por coherencia con todo o que vin facendo durante 43 anos. E segundo, máis importante, preocúpame porque creo no sentido, na necesidade e na utilidade da filosofía para unha formación integral da persoa humana. Pero non é suficiente criticar, eu estou criticando, evidentemente, facendo teoría. É necesario tamén construir, actuar. É preciso que a filosofía luxe as mans, é dicir, que se manche as mans. Nun homenaxe recente a catedrática de ética de Valencia, Adela Cortina, ela mesma decía que a filosofía ten que manchar as mans. A filosofía ten que sair da vida e ten que servir para a vida. Se chegamos a ese convencimento, entón eu penso que a filosofía aínda pode ter salvación. Terceira aplicación. Seguimos coa filosofía. A filosofía, o lusco-fusco da filosofía, no denominado proceso de Boloña. Xa dixen antes que este proceso era a integración das universidades europeas, todas que están dentro do espacio europeo de educación superior, o EES. Este proceso rematará no 2020. Estamos yo tocando xa, non? Pero a estas alturas deixa suficientes mostras negativas da posta en marcha dos planos de estudos deseñados seguindo as directrices emanadas do mencionado proceso. Como este proceso xerou ríos de tinta, cantidade de debates e de protestas, non só pola forma de levar adiante, senón tamén polos seus mesmos contidos e, sobre todo, pola filosofía que o inspira, unha filosofía de corte estrictamente neoliberal, compre determinos un pouquinho, non hai tempo, non? Facendo unha consideración máis demorada do mesmo proceso. Polo que a mí respecta, non é outra cabanza, é un feito. Debo confesar que ao longo de 12 anos, con bastante intensidade e de xeito ininterrumpido, adiquei moitas horas a estudiar este problema e as súas consecuencias. E prometera, despois do último traballo publicado en relación a este tema, o título é ben significativo, O proceso de Boloña, crónica dunha morte anunciada. Bueno, prometera non volver a falar máis do proceso de Boloña. Pero, en 2014, o ano en que eu remataba a relación coa universidade, chamáronme da cadea V, de la Voz de Galicia, para participar nun debate a tres bandas. Bueno, os tres de Galicia, máis un alumno e eu. Dixen a presentadora, a quen coñecía cando estudiaba Xeronimo Santiago, que non quería perder máis tempo. En fun, o debate celebrouse, non sei como foi, supoño que terminaría como os debates, terminan pois, un debate puramente teórico. É dicir,
sin ningún tipo de proxección práctica, ou polo menos que se deixa de alguna forma que é operativo, que cambia as cousas. Non? Pero non sei. Bueno, pero por amor da Olimpiada de Filosofía, no 2014 tamén, vime na obriga de romper parcialmente o meu silencio. Porque pensei que nesas circunstancias era un cento de alumnos de bacharelato, todo da provincia da Coruña, pensaba que era conveniente contarlle aos posibles alumnos de filosofía do centro dos 100 que había aí cales foron os momentos máis importantes deste longo proceso que se leva, empezou no 2003, vamos, pois, movimento da cristiana, non? Insistindo sobre todo na miña proposta, unha proposta para a universidade diferente, unha alternativa á proposta dunha universidade inspirada nunha filosofía de corte estritamente neoliberal e mercantilista. E esta proposta, a condenso, simplemente os puntos, son principios. É dicir, non son tampouco desarrollos, non, son principios en 7 puntos. Bueno, primeiro, a educación é un dereito, non unha mercadoría. Penso que é indiscutible. Segundo, a docencia e a investigación son os dous piares fundamentais da universidade. Como centro de educación superior, a universidade debe dar resposta ás demandas da sociedade, asumindo necesariamente o fenómeno da globalización, pero ben entendida. Non ten por que ser estrictamente economicista. Hai tamén unha ilustración, hai tamén, digo, unha globalización solidaria e ilustrada. Terceiro, na chamada sociedade do coñecemento, é un eufemismo moi bonito, non? En Panamá, na familia, onde estaba antes o canal, hai un gran letreiro, un pasa por ali, na cidade de saber. Magnífico, non? Na cidade de saber. Bueno, a cidade do coñecemento, que sutía tanto. A universidade nesta sociedade do coñecemento debe promover o respeto e a consolidación dos dereitos humanos, o desenvolvemento sostido, a democracia e a paz. Cuarto, a universidade debe constituir un espazo aberto á discusión e á crítica e favorecer unha educación permanente. Quinto, o acceso á universidade será libre, democrático e baseado nos méritos persoais dos candidatos, tendo en conta, eso sí, a súa, o seu orixen social, non? A súa situación económica social. Sexto, a universidade debe promover e fomentar unha formación de calidade e un pensamento crítico, creativo e plural. Último, séptimo, a universidade debe potenciar ao máximo as novas tecnoloxías da comunicación e da información. Estamos nese mundo, obviamente. E a semana de o reconhecimento internacional de títulos chamados ECTS, non? Os títulos e programas de mobilidade dos seus axentes, é dicir, profesores, alumnos, administrativos e xentes do común que estén vinculados á universidade. E preocuparse tamén dentro do posible das saídas profesionais. Unha conclusión provisional. Hegel reitera na filosofía do espírito que non hai resultados en proceso. O proceso de Boloña, tal como foi levado adiante, pois se prevén cales son ou poden ser os seus resultados. E falo sempre de universidade pública, non da privada. Xa, estamos tamén noutro mundo onde a privatización, pois, é algo frecuente, todo o día en Madrid van crear tres universidades máis. Bueno. Por eso decía que tomando prestado o título da novela de García Márquez, o resultado, xa non hai tempo para teña para corregir nada, será a crónica dunha morte anunciada. Quixera equivocarme. Adoita decirse que mentres hai vida hai esperanza, e o proceso aínda non rematou de todo, falta un pouquiño, pero aínda non chegou ao final, faltan medio ano. Manteñamos, pois, a esperanza
de que outra universidade é posible, aínda partindo dos mesmos documentos, elaborados nas conferencias. A última foi en Luxemburgo ano pasado. Claro. Aínda manexando esa mesma documentación, se pode facer outra universidade que non este tan recargada, que non resume tanto neoliberalismo. É dicir, que non este dominada polo imperio e sometida ao imperio do economicismo. Por tanto, digo aos xoves, sobre todo, os que saímos entrando no noite cedo no fusco, pois xa temos non esforzo, non, pero as persoas máis xoves, profesores, alumnos, administrativos, principalmente corresponde a tarefa de realizar esa outra universidade que é posible para intentar poner. Hai que intentar. De tal forma que o Lusco Fusco se convirta, neste caso, nun novo amencer, nun novo alvorexar para a universidade e, lóxicamente, para a filosofía. E entramos na cuarta aplicación, que é a máis extensa, e aquí vou recortar para non ser. O Lusco Fusco aplicado ás identidades e ás fronteiras nas relacións Galiza-Norte de Portugal. Bueno, as fronteiras, lendo o programa esta semana, aparecen casi todas tocadas. Hai fronteiras xeográficas, xeopolíticas, lingüísticas, históricas, institucionais, económicas, de xénero, de muros. No vídeo de antes se falaba das fronteiras de Túnez, pero hai outros que pretenden facer muros, muros de parede de pedra, en Ceuta e en Melilla, outros que pretenden outros facer muros estilo Trump, etc., etc., non? Hai fronteiras dos emigrantes, dos inmigrantes, dos migrantes, e, en fin, que hai cantidade de fronteiras, non? Eu, neste caso, as referencias van ser, sobre todo, a referencia de tipo xeográfico, histórico, cultural e político, e de colaboración entre as dúas partes, as bandas, a de Galicia e a norte de Portugal. Comenzando polo tema da identidade. A identidade non é algo co que se nace, senón algo que se fai, algo que se construí. O tema da identidade se pode analizar non só desde o punto de vista histórico, sociolóxico, senón tamén político, filosófico, religioso e mesmo matemático, pero sempre, sempre, na análise, dependendo do xogo de intereses con que en cada momento nos encontramos. A identidade non é unha esencia inmutável, senón un proceso no que continuamente se está construindo e redefinindo a través dunha serie de operadores ou de escritores non definidores, porque eso apunta á esencia, como son o tempo, o espacio, a lingua, a historia e as fronteiras. Un dos operadores máis considerados é, por suposto, o da lingua. Factor no que coinciden filósofos, historiadores, sociólogos e antropólogos. Por citar un caso, hai 25 anos, aproximadamente, García Sabel, psiquiatra, humanista, galeguista, referíndose a Galiza como comunidade cultural, sostiña que a pertenza a esta comunidade implicaba dúas cousas: un programa de vida colectivo e unha lingua como elemento conformador, a vez que conformado por esa mesma vida. Pero a lingua, sen deixar de actuar como factor de identidade, nunca, repetimos, nunca identidade esencial, serve tamén para afirmar as súas diferenzas. Como observa Marcial Gondal, antropólogo conocido nesta casa, nesta aula, falando, enténdese a xente, pero tamén se malentende e mesmo se plexa. O mesmo Martín Heidegger, nos seus estudios sobre a poesía de Hölderlin, estudos que marcaron unha época interpretativa e a recuperación de Hölderlin, decía, falaba dunha dualidade, non?
A lingua pode ser positiva ou pode ser negativa, pode ser un ben ou pode ser un perigo. Decía textualmente, cita algún fragmento, ¿no? El ser del hombre se funda en el lenguaje. Pero este solo tiene lugar propiamente en la conversación. Donde hay lenguaje, hay mundo. Y esto es la órbita siempre transformadora de decisión y trabajo, de acción y de responsabilidad, pero también de arbitrariedad y estrépito, de caída y de extravío. El elemento transformador de trabajo, pero el elemento también de caída, de distorsión, ¿no? Pero la lengua, como factor diferencial que ayuda a configurar la identidad, muestra que tampoco es algo estático. No es algo esencial, tampoco es algo estático, sino que es algo dinámico. Esto es, o que fai posible utilizarla como estrategia para alcanzar intereses polimorfos. E dentro desta pluralidad de formas de utilización, hai dúas que acadan un especial significado. A lingua pode ser utilizada de forma signica, signo, ou de forma simbólica. O signo é unívoco, é monovalente, é plano, non? O símbolo é análogo, é polivalente, é polisémico. E dentro dos múltiples tipos de linguaxes posibles, hai tres que teñen un especial significado. O da ciencia, o do poder e o da vida. Permitidme que me estou atascando un pouco. Decía, o da ciencia, o do poder e o da vida. A ciencia é o ámbito privilexiado do signo. O poder móvese tamén nesta demarcación. Pero o linguaxe da vida tivo sempre, ao contrario, polo contrario, a tendencia a desenvolverse no ámbito do símbolo, é dicir, da polisemia, da polivalencia, non? Esta mesma dicotomía, por tanto, entre ciencia, guión, poder, vida, barra, vida, advertía, era anunciada xa por Wittgenstein, ao final do Tractatus Lógico-Filosóficos, na proposición sexta, na séptima, sabes que é lapidaria, con que remata cando que é un místico. Bueno, pues, decía, ao final, despois de todo un aparato discursivo de tipo lógico, matemático e científico, chega ao final e di: nos sentimos que incluso se todas as posibles cuestións científicas pudesen resolverse, o problema da vida, da nosa vida, non teria sido máis comprendido. A dicotomía entre a ciencia e a vida. E esta dicotomía podemos rastrexar non vou máis que e así telegráficamente indicar autores do mundo moderno que chegan a Wittgenstein, que establecen a mesma dicotomía. Empezamos, por exemplo, en Hume, a contraposición entre relacións entre ideas e cuestións de feito, matters of fact. Nas cuestións de feito é onde se desenvolve a vida. Kant, crítica da razón pura, crítica da razón práctica. Schopenhauer, mundo da representación, mundo da vontade. Kierkegaard, pensamento objetivo que non me di nada, pensamento objetivo que sí me afecta a mí mismo. Durkheim, a contraposición ciencia da natureza, ciencia do espírito, es decir, a contraposición entre o erklären, a ciencia explica, e as ciencias da vida se comprenden, es decir, entre a explicación e a comprensión. Gabriel Marcel, problema misterio, eu non podo problematizar o misterio porque o misterio son eu, me volvo a min. Se eu podo convertir algo en problema, estudialo, objetivalo. Eu non podo objetivar o misterio porque eu formo parte do misterio. Ortega y Gasset, ideas e creencias. Eu podo decir que teño ideas que son miñas. Non podo decir rigurosamente, exactamente, que teño crenzas. O contrario, as crenzas, que non é a crenza religiosa, evidentemente, que é o cúmulo cultural onde se desenvolve,
son as que me sosteñen a mí. Bueno, pero a lingua, voltando ao tema inicial, permite analizar non só as formas da vida ordinaria, senón tamén os sistemas formalizados do pensamento. Hai filosofías construídas desde o signo e hai filosofías elaboradas desde o símbolo e a polisemia. E hai nas que mesturan en proporcións diversas as dúas formas de filosofía. Neste preciso sentido, Gustavo Bueno Martínez, falecido hai 2 anos, me parece, ben coñecido nesta aula, distinguía ou contrapoñía as filosofías esencialistas, intemporalistas, exentas, eternas, e outras filosofías non exentas, por tanto, non esencialistas nin eternas, sino inmersas no espacio e no tempo. E, lógicamente, apostaba pues, por tipo, o segundo tipo de filosofías, é dicir, por as filosofías inmersas. Pero, ben, para chegarnos xa ao tema das fronteiras, compre facer precisar 3 correccións ou modificacións de 3 conceptos que veñen funcionando, non? O concepto de identidade como algo esencial. Primeiro, dado de forma definitiva, transmitido desde o pasado por considerálo inadecuado para pensar a Galicia de hoxe, para pensala en clave de futuro. É dicir, non podemos seguir estando dependendo do chamado romanticismo alemán. Xémoslo antes, non? A identidade construíse e se destruye, pero non é algo esencial. Segundo, compre superar o concepto de identidade como un feito diferencial. Recordo que houve no Museo do Pobo Galego, na década dos 80, houve con este título, o feito diferencial galego, e saíron 3 volúmenes. Ese parte do que está, por menos, renunciando ao título. Claro, non hai, non? Porque a diferencia, falando diferente, solamente se pode pensar e se pode comprender desde a identidade ou viceversa. Son términos correlativos. A identidade dun país pode pensarse, se queremos representálo gráficamente, de 2 formas. Se pode pensar como circunferencia, que ven sendo un lindeiro, o límite exterior, ou se pode pensar como círculo, se atendemos o que está dentro desa circunferencia, non? Como círculo significa que son os contidos os que se activan, e non os lindeiros os que proporcionan a identidade dun país. As identidades hai nas que pensar como círculo e non como envoltorio ou circunferencia. E isto a min traeme a memoria, cando a manida interpretación da dialéctica de Hegel, cando decía, pecha un círculo, parte dun punto, dá a volta, pero iso aparentemente é así, pero no fondo non é así, porque entre o punto de partida, e Hegel remacha a moitos sitios, entre o punto de partida e o término de chegada, aínda que son o mesmo, só son aparentemente, porque entre eles media un proceso. Por tanto, é mellor pensar, se queremos de alguna forma describir gráficamente ou utilizando alguna figura, non? É mellor describir a dialéctica de Hegel utilizando unha espiral que parte dun punto, vai dando voltas, pero a espiral sempre se amplía. Amplía, diríamos, a circunferencia, decir, o envoltorio vai se abrindo, non? Esta razón ou esta interpretación como círculo pechado foi o que lle impideu a Marx, a lectura de Marx, neste caso de Hegel, decir, respostar á pregunta sobre o fin da historia. Marx decía, o ser humano formulase problemas que pode responder, o do fin da historia non o formula. Entón, non ten por que responder, claro. Pero o problema sí que estando aí, non? Por eso, na lectura esta de a dialéctica aberta, non describindo un círculo, pois a lectura que fai Adorno, na dialéctica negativa, eu penso que enormemente expresiva e coherente. Para Adorno, a dialéctica nunca pode ser positiva, senón negativa. Isto é, aberta, sempre aberta, nunca pode haber unha síntese final, porque se hai unha síntese final, se para a historia. Esta foi a lectura que fixo hai 1 anos, hai 10 ou 12 anos, un nipón, bueno,
nacido en Chicago, Fukuyama, con fin de historia y el fin del hombre, ¿no? Una lectura en clave hegeliana, pero pesada. Entonces, a historia acabas. Hombre, se cae, acabas, ¿no? Vendo que estamos a ver, pues igual se acaba. Pero lo que está pasando, es decir, a historia non ten un fin. Se é dialéctica, se admitimos que a dialéctica, o elemento esencial é a contradicción, non pode haber un fin. Se eliminamos a contradicción, iríamos a dialéctica. Entonces, ou non admitimos a dialéctica, ou se admitimos, hai que ser coherentes e dicir que a historia non ten un fin. Esa espiral vai incorporando novas formas de pensamento, de arte, do que sea, que poden surgir, etc. etc. E terceira, superación. É tamén necesario superar o concepto de Galicia situada no Finisterre, ¿no? Era o fin de Ecumene do mundo antigo. Unha Galicia illada, unha Galicia ensimismada. É preciso pensala en relación ao mundo no que vivimos. Faise preciso pensar nunha política exterior orientada e potencial redimensionar e mesmo crear redes de alianzas e sinerxias no actual contexto da globalización, porque enriquece o noso mundo vital e supón a apertura a outros mundos e a outras culturas. E a Galicia, pola súa situación xeográfica, histórica, cultural, con Portugal, pola pertenza á comunidade europea e pola súa vinculación histórica cultural con Hispanoamérica, se lle ofrecen como tres frentes ou eixes de actuación. Con Portugal, sen folclorismos, potenciando un sentimento de identidade entre xentes que viven dun e doutra banda do Miño desde un fondo histórico cultural común, como tiveron na Venecia, despois de aparecer o reino de Galicia e de Portugal, seguiron mantendo a súa comunicación cultural religiosa por moito tempo. Desto falou Paco Rodríguez do outro día. Desde un fondo histórico cultural común que viviron tantos anos de costas e que sintan que poden compartir un proxecto común de futuro. Nesta perspectiva, as figuras de Da Cunha Leao, o autor do Enigma Portugués, e de Castelao representado aquí na portada desta semana, a beira do Miño, esa imaxen, se os da banda de lá son máis estranxeiros que os de Madrid. Abro a fronteira, non? Bueno, os dous, non digo máis nada agora, os dous foron capaces de pensar e defender as identidades e as fronteiras. Segundo, con Europa ou coa comunidade dos povos que configuran a Europa, potenciando unha identidade compatible cos povos que a conforman. En esta dimensión, outra vez, Castelao, pero sobre todo a figura de Antón Vilar Ponte, que escribe, como sabedes, unha obriña pequena titulada O sentimento nacionalista e o internacionalismo, que son compatibles. E Castelao, coñecemos tamén a súa proposta. Logo diré algo porque quero facer unha referencia a un escrito, un manifesto presentado aquí por Farruco Soto, que me parece que se poden transcribir perfectamente os cualificativos de Ramón Vilar Ponte o que di ese manifesto respecto ao galeguismo republicano, federal e obrerista, tanto que di que ten que ser anti-imperialista, anti-colonialista, anti-militarista, pacifista e igualitarista. Decía o cara. Vale. É coa hispanidade, a terceira referencia, pola vinculación histórico-cultural que durante milleiros de anos, e sempre e agora, ven mantendo, pero sen falsear os datos relativos ao seu descubrimento real. Nesta dimensión, as representacións son múltiples, foron múltiples e variadas,
Cando no 1992 se puxeron en marcha os fastos conmemorativos do 5º centenario de América na Cartuja en Sevilla, non? Todo un aparato. Faltaba solamente unha representación que era a dos indios que foron masacrados. Eso non estaba. Claro. Voces críticas de Latinoamérica, e de aquí tamén, levantáronse contra esa manifestación, ese efeméride, porque decían non hai tanto que festexar, máis ben o que hai que arrepentirse. Enrique Doso, ben coñecido nesta aula, outro día vin un vídeo grabado no 2018, non sei onde estaba firmado, vin outro día. Escribeu ao respecto unha obra preciosa, titulada 1492, dous puntos, o descubrimento do outro. Crítica, totalmente crítica. Fon 20 conferencias que pronunciou nesa época, no 1492, en diversas universidades alemanas, non? E que, ademais, pois, se publicou en galego. O texto está publicado en galego, en Procrociñada. Non sei que non traducí, pero está en galego, non? Bueno, digo que confirma coa abundancia, con documentación, con erudición, o que estamos dicindo. Non hai motivo para tanto festexo, senón para arrepentirse. Digo máis. Digo máis porque se negan que houve unha lenda negra, pero xa dire despois. Non? No mes de xaneiro deste mesmo ano, diversos estudios das universidades de Leeds e a University College de Londres veñen de publicar un traballo ben significativo e sorprendente. Din, la colonización de América mató 56 millóns de indígenas e cambiou o clima mundial. Diversos estudios científicos han analizado desde o punto de vista económico e demográfico o impacto da colonización europea no continente americano. Un novo e singular estudio analiza por primeira vez o impacto climático provocado por o abandono de grandes extensiones de tierra a partir da chegada dos colonos europeos, causando a morte de aproximadamente 56 millóns de indígenas en os 100 anos posteriores ao denominado descubrimento de América. Sería, por tanto, hasta o final do século XVI. Final do século XVI. No mes pasado, fui airada a todos os medios de comunicación o actual presidente de México, López Obrador, dirixe unha carta ao Papa e ao rei de España, na que lle solicita que se disculpen por os abusos cometidos na conquista de América. A reacción, coñecer todo o mundo, foi inmediata. En España, o rei non contestou, por suposto. Pero sí, respostaron os partidos políticos todos, menos un, só puxeron, xeron, non hai nada por que pedir disculpas. Nada, en absoluto. E máis, algún chegou a negar, algún líder político, de que existira a lenda negra, que non é lenda, é realidade, non? Que masacraron indios, claro que é certo, pero isto non se pode negar. Outros chegaron incluso a negar que existise, houvese existido o holocausto. E outros, que nin tampouco o cambio climático. É dicir, non é só un desprecio, é unha forma de negar a realidade histórica, senón que é unha forma, porque compromete os seus intereses, evidentemente, senón que é unha forma que suscita, pois, unha serie de preguntas, non? Evidentemente, que poñen de manifesto, negando esas realidades que se ocurriron, que a ignorancia non ten límites, a osadía tampouco ten límites, e o insulto, a inteligencia, tampouco ten límites. Esta mesma dimensión, nesta mesma dimensión, habría que revisar tamén os fastos do Día do Pilar, da Virxe do Pilar, 12 de outubro de cada ano. Primeiro, chamaronlle Día da Raza, para facerlle que era así un pouco agresivo a raza, non? Que retomaba un pouco o espírito alemán, non? Despois chamaronlle Día da Hispanidade.
que facía referencia expresamente a data de 12 de outono de 1492, cando Cristóbal Colón e a súa expedición chegaron á illa Guanani, no archipiélago das Bahamas. Pero evitaron eso, e entón evitaban como se tapan ahora. Ahora, chaman, desde 1987, desínase con nombre Fiesta Nacional. É como a describo o boletín, o boé. É curioso. Sí. Simboliza ese día, a Fiesta Nacional. Simboliza a efeméride histórica na que España, a pique de concluir o proceso de construción do Estado a partir da nosa pluralidade cultural e política e a integración dos reinos de España nunha mesma monarquía, todo o proceso da reconquista. Hasta aí. Ahora, inicia un período de proxección lingüística e cultural alén dos límites europeos. É dicir, bórrase a primeira parte e a segunda parte, pois, edulcórase, non? Un eufemismo. O sea, nos expandimos cultura. Iniciamos un proceso de culturización. Ah, pero, e o proceso da conquista, que pasa? Non existe. Que existe? Si, é unha forma de tapar a historia tal. Bueno, entonces, quería decir... Uy, se me estou pasando. Sí, mestre, sí, hay que ir. Xa nos pasamos, Bueno, 5 minutos máis. Bueno, 5 minutos máis para indicar. Quería decir un apuntamento sobre Villarponte, que decía que nesa carta de Farruco Soto se podían ver reflexadas eses cualificativos. Dice o fragmento de que escollín. Farruco Soto, poeta, membro do Partido Socialista Unido de Venezuela, solidaridade fronte a un golpe de Estado. Dice, o imperio decide e move as pezas de acordo á orde imperial establecida, que lle interesa manter. Organiza golpes de Estado, asasina dirigentes, derroca gobernos, invade países ou os desfai, curiosamente, en nome da liberdade. Move todos os seus instrumentos de poder, financieros, bélicos, diplomáticos, mediáticos, para asegurar o seu dominio por un tempo máis. A min resume as palabras, decía, os cualificativos do nacionalismo de Ramón Villarponte, que tiña que ser antiimperialista, anticolonialista, antimilitarista, pacifista e golitarista. De Castelao, todos coñecemos a súa proposta republicana, serán 4 puntos, mesmo que toma o modelo de Jean Jaurès, un autor francés pertencente, membro destacado do Parlamento francés antes da Primeira República, que defendía o internacionalismo, pero compatible coa nación, se os povos, que foi asesinado por un dereitista da extrema dereita, da Acción Francesa, e que Castelao comenta, porque me parece que é un texto que vale a pena ler. Dice, para este autor, para Jean Jaurès, a patria universal non pode realizarse máis que a base das nacións autónomas e reconciliadas. Querer suprimir de raíz sería o mesmo que fuxir da vida e da natureza, caendo en verdadeiras abstraccións. O internacionalismo abstractivo, e comentando a Jaurès, semella un novo Ícaro, máis ficticio que o da mitoloxía grega. Digas o que se queira, a sociedade futura terá que crearse pola conxunción das sociedades presentes, de modo que o Estado mundial leve o cuño das patrias que a integran. E sigo o texto, non? E, bueno, era simplemente un apunte, se algún interesa, obviamente, esta é unha desfiguración absoluta de Castelao, pero aquí na aula hai un experto en Castelao, que é Garrido Cauceiro, e podedes consultar con el a súa obra
o pensamento político que está lá, que está moi ben documentada. E quedaba unha relación fronteriza, unhas dar 5 minutos máis? Vale, 5. 5 minutos, bueno. Simplemente quero decir, accións que se emprenderon, accións ou propostas, o que pasa é que non se cumpriron. Galicia, norte de Portugal. Nas dúas últimas décadas. Simplemente enumero 6, non as comento siquera, non? Bueno, que a principios deste século a Universidade de Santiago, a de Galicia e a do norte de Portugal decidiron crear pois un protocolo de cooperación e mesmo a creación dun centro de estudios relativos á región, así Galicia e norte de Portugal. Nas mesmas datas aparecen 3 revistas, 4, pero unha vai cambiando de nome, por tanto, serían 2, non? Eco Atlántico, Eco, Vida Eco, Eixo Atlántico do Noreste Peninsular, dedicado a estudiar as relacións Galicia e norte de Portugal. No marco da Comunidade Europea se crea o Comité das Regións para proteger as diferencias que había entre países fronteirizos. E a concreción aquí, Galicia e norte de Portugal, foi constituir unha comisión de traballo, 14 proxectos agrupados en 4 grandes áreas, e a teoría está aí, a práctica non se veu hasta agora. Actualmente, a situación de Portugal supera a de España e de Galicia. O doutor Bonaventura dos Santos, que falou ontem aquí, dice literalmente, Portugal demostrou que o neoliberalismo era unha mentira. E ten, ademais, un libro publicado, o ano pasado, Izquierdistas de todo o mundo unidos. Está publicado en francés, en portugués e en español na Icaria, en Barcelona. O Eixo Atlántico pide un informe, elabora un informe presentado á Xunta de Galicia donde di que se carece neste momento dunha visión máis global dos intereses e necesidades de Galicia. Global. E último, o fracaso. Fai uns días, no mes pasado, o presidente da Xunta de Galicia lamentou na reunión da Comisión de Cooperación e Desarrollo Regional, norte de Portugal e Galicia, que a conexión Vigo-Oporto quedara fora do cordón atlántico. É dicir, perdeu os fillos. É dicir, que outra vez será, outra vez esperará, compre seguir insistindo. Bueno, digamos que tamén se pode perder a esperanza, non? Porque programar e non concretar e non chegar a resultados e perder os subsidios europeos me parece que é un absoluto fracaso. De todas formas, sí que compre ser máis imaginativos, compre facer programas máis aplicables, máis fáciles de traducir na práctica, e compre seguir loitando para que este lusco-fusco, cual que eu titulaba esta intervención, pois se supere, tanto a nivel de filosofía como das identidades e como das fronteiras. Moitas gracias pola vosa atención e pola vosa atención.